O conselleiro de Medio Rural, José González, acompañado do director xeral de Defensa do Monte, Manuel Rodríguez, e do delegado da Xunta en Ourense, Gabriel Alén, desprazouse esta mañá ata o Concello Ourensán de Monterrei para supervisar os traballos de vixilancia e disuasión nos montes galegos, por medio de drones e outros aparellos non tripulados. O Goberno galego conta actualmente con 12 drones para tarefas de vixilancia, prevención e detección de incendios. A estes hai que sumarlles o que aporta o Exército dentro da Operación Centinela Gallego. Ademais, máis do 70% do territorio galego está vixiado mediante cámaras de última xeración, coas que incluso se poden ver condutas incendiarias e ata matrículas de vehículo. O que queremos trasladar é que precisamente temos moitos ollos, non só humanos, senón tamén tecnolóxicos no territorio, na loita contra os incendios forestais. Xunto cos 12 drones que ten a Consellería Medio Rural e que cumplen funcións de disuasión de comportamentos incendiarios, pero tamén de detección de posibles focos, en o seu caso, de colaboración na toma de decisión, se temos un incendio, tamén hoxe incorporamos un vehículo aéreo non tripulado de ala fixa do Exército, e quero poñer en valor o traballo que se está facendo aquí de coordinación. Esta labor vese complementada coa colaboración de outras administracións, efectivos de emerxencias e protección civil e da propia cidadanía, que ten a súa disposición o teléfono 085 para avisar dos lumes e o 900-815-085 para informar de posibles actuacións delituosas incendiarias. Grazas a todo ese esforzo de medios humanos e materiais, 87% dos incendios registrados nesta tempada de alto risco quedaron en conatos, o que evidencia a profesionalidade de todos os medios implicados na loita contra os lumes, tanto na detección como na extinción dos mesmos. Que este ano, con datos deste ano, estamos no 87% dos incendios son conatos, é dicir, de menos dunha hectárea, e prácticamente non chegamos nos incendios de máis de 25 hectáreas, o 2% de todos os incendios que hai no territorio. Isto acredita, son datos fidedignos que acreditan que o dispositivo de extinción de incendios de Galicia pois é o máis potente. O conselleiro puxo en valor a Unidade de Investigación de Incendios Forestais creada este ano, que está integrada por 15 membros da escala de axentes ambientais desvinculados das tarefas de extinción e que se dedican especificamente á investigación dos incendios. O estudo e seguimento das parroquias que registren unha alta actividade incendiaria, o incremento do número de detencións de presuntos incendiarios ou a mellora no coñecemento das causas e motivacións dos lumes, son outras das consecuencias positivas que trae a posta en marcha da UIFO.